José Carlos. Trátase da canción Baila sin parar, do grupo Chu y Chuma. Aplaudide con forza, que aquí venen xa. Esperade a desfrutar a seguinte participación destes nenos e nenas de terceiro e cuarto. Unha magnífica versión moi particular dun par de retailas de xogos populares titulados Pato Donald e El Lacario 24, nada menos. Escoitade con atención e se vos lembra algún momento da vosa infancia, non dubidedes en acompañalos. Por favor, un aplauso moi fuerte.
a todos de pé. Próbese calquera concepto de roda. Este ritmo volve cunha canción que leva sonado todo o que vai de ano é a versión do noso profe Carlos da canción de El canto del loco, porque non ser amigos. Xa no mes de xaneiro foi o noso particular himno de compaña dos pacificadores, dos superhéroes da convivencia. Hoxe lembramos eses valores a ritmo de rock español, da man dos nosos compañeiros e compañeiras de terceiro e cuarto de primaria. Preparainos para corear estas